iba a buscar un cuartarón de aceite. Ti sabes o que é un cuartarón? A ver, dime como se fai un cuartarón. Explícame. Hai un litro. Hai medio litro, que é un cuartillo. E despois dese cuartillo, hai medio cuartillo. Un cuartillo, partido ao medio, faise medio cuartillo. E outro medio cuartillo, fai un cuartillo. E despois dese medio cuartillo, partes ao medio, é un cuartarón. Ese era un cuartarón. É o que iba a buscar eu a taberna. Un cuartarón de aceite. E un día ia a buscar o cuartarón con a botella de 3/4 desas. E caín e rompín a botella, porque era pequeniña, tenía 8 anos. E levei unha tunda, que despois non había outra botella para ir buscar o cuartarón. Agora demití 8 personas a tomar un cuartarón de aceite. Que facías con el? Con cuartarón. A ver se sabes o que é un cuartarón. Dime, explícame. Un litro, pois hai un cuartillo, e despois hai medio cuartillo, ese medio cuartillo partido ao medio. Un cuartarón. Escribe o que se di no de escribilo, Porque a moita xente non sabe o que é un cuartarón. As miñas amigas xa tiñan 17, 18, entón xa iban ao baile. Como era tan grande como elas, iban no medio delas. E entón había algo que dicía, mamá os fixo leche frita, que rico, Dios mío, que gostaba o leche frita. E un día collín o leite de meu irmán, para que tiña que facer a meu irmán, e botei na sartén para fritilo. Ti agora colle a sartén, pono ao lume, e botei leite dentro, a ver que che queda. E nós estábamos deseando que non houbera caldo de pingo, porque a grasa chamabañe pingo, non sei por qué. Había que mirar no dicionario, o pingo. Entón, nós, as papas de pingo, que non era unha alegría. Ás 12 había caldo. Pero despois, cando eu tiña a 8 anos, e 9 anos, eu collía unha cucharada de grasa, e botaba na sartén, e pelaba patatas, e dáballe patatas fritas, ou negras ou blancas, para enchemos a barriga a todos. Que gustaban máis fritas que cocidas? Que cocidas? Fritas na sartén, con aquela grasa. Sal tiña de sempre. Sal había porque se salaba o porco, e sal era o único que sobraba, porque o porco comíase en un par de meses já non quedaba nada. Eu que sei que máis comirían, algún potaje máis comirían, non? Feixóns, con bicho e todo, que ali non se lle sacaba o bicho. Cocían os feixóns con bicho. O feixón collía moitísimo bicho. Agora non, agora congélano, e despois xa non entra o bicho. Se traballabas un campiño, tiñas que partir, mitad pa ti e mitad pa o dueño. Eu daba o campo a traballar a ti, non? E ti tiñas que traballar o campo e darme a mí mitad do que traballabas. Que vivía ben era eu, pero ti traballabas como un esclavo para coller 4 cestas de espigas e 2 eran pa min e 2 pa ti, sin faceres nada. E nós tíamos todos campos así, nós non tíamos campos. Por iso eu agora me gusta ter campos, porque non se sabe ainda o que poderá facer falta, sabes? Non se sabe. Pero se non temos nada, hai que ir fosalos para comer. E se non, pasar fome. E non había cociña de ferro, había unha lareira con tripio de 3 patas. E poñes o casolo ao lume, o buraco grande, o casolo era pequirricho, se marchaba ao lume. E outras veces metías de pico por baixo e fumegaba, e aquilo, o leite debía ter un fumo negro. Claro, estaba. E as papillas que eran leite con fariña milla. Moído no muiño. Collíamos óleo, un pouquiño de óleo alrededor do muiño, porque o muiño contra a pedra bota que é o tal óleo, e alrededor bota máis viva, que máis sena nada, para ver. Entón botaba o leite nos pouquiños daquela fariña. Non digoche que non tuemos nunca vaca, coño. E cando non había caldo, mamá puña unha ola ao lume, con agua, botaba un chisquiño de sal e unha cucharada de azúcar. Tiñamos unha pouquiña de grasa porque matábamos un porquiño, entón a grasa botábase na vexiga do porco. Era como un globo. Nunca mirache matar un porco, pero eu mirei matar moito. Por iso que hai que mirar, vamos a ver. A vexiga ten un tubiño. Dicías un funil e enchíamos ali a grasa. Entonces, mamá, cando non tiñamos caldo, collía unha cucharadinha daquela grasa, botaba dentro da agua, fervía a agua e fervía un chisquiño de sal e un chisquiño de azúcar. E botaba tamén fariña, como se fora caldo. Se tiña a fariña. Non digoche que non tuemos nunca vaca, coño. De leite comprábamos pa o piquirricho, un cuartillo de leite. E nós puñamos a ola ao lume, o quentábamos o caldo a mañán, ou mamá deixábanos lo quente, comíamos unha taza de caldo, cada un de desayuno. E o caldo facíase con feixoncinhos, porque claro, nós traballábamos esos do calco e feixons da collíamos. Unha patatiña picada, e unha pouquiña de verdura picada, e un chisquiño de unto apenas nada, porque compraba mamá 5 pesetas de unto e tiña que ter para o mellor para 2 meses. E cada día había que facer unha pota grandísima de caldo. Todos os días casi estaba a ola do caldo ao lume. Tiñamos galiñas, pero as galiñas tamén non puñan huevos porque querían comer. E non comían e non puñan huevos, non había huevos. Unhas ovelliñas tamén, estas, bueno, botábamos a día de San Roque, casi sempre tiñamos un añiño para comer para San Roque. Para o de Santiago, non. Veríamos algún galiño,
pero olía que fora vello, cocía no caldo. Mamá, cando a Santiago, o mellor cocía unha jaliña, aquelas vellas que tiña por ali, e botaba yo nunha carrús, e boi nome, celebrábamos a festa que, madre mía. Porque facías unha casolada de masa e enchíanos a barriguinha. Masa facíana ca sangre do porco. E entonces botaban na sartén, sacaban ao porco un chisquiño de grasa daqui da barriga, derretíase na sartén, e despois aí botábase xa a sangre ca fariña, e revolvida, nada de filloses. Entón comía un chemo na barriga e viñemos pa casa contentos como cucos. Eu acordome estar a chover e non ter nada para comer. E papá iba ali á taberna, que daquela non había supermercados, que había tabernas, e traía 6 arengas, e collíamos as verseiriñas, e cocíamolas, e dábanos aos pequenos aquilo cocido, para comer algo, as versas cocidas, e a que botaban 6 arangas, non nos tocaba, comían ese, papá comía, gustaban. Eu aquilo non quería. Os domingos había algún tipo de postre? Que postre? Ai, Dios mío, eso non o miramos nunca. Había quen comía postre, claro. E a xente que tiña vacas e facía arroz con leite. O que tiña vacas, que non tiña bois. Nós tomamos a desgracia de que na nosa casa non había vaca, e non tiñamos leite. Entón non podíamos comer postre nem comer nada. Non había nada. Comías un huevo frito, entón xa era un postre. O día que había un huevo frito xa era unha festa na casa. Había que repartilo entre dous. Un huevo frito. Había que repartilo entre dous. Sí, o Adrianciño. Co pequeno se quería o caldo tamén. Era piquificho, pero non quería o leite. Quería como a nós. E quería comer caldo tamén. Comía. Mamá botaba un chisquiño de arroz e botaba agua. Non facían arroz con leite. Daban un pouco de agua, un pouco de leite. Bueno, nós comíamos. Morrer non morremos ningún. Criámonos todos. Agora podo comer o que me dá a gana. Agora podo comer chocolate. Agora podo comer polo. Agora podo comer carne. Agora podo comer carneiro. Daquela non podía comer nada. Matábamos un carneiriño e ti fíjate que de gracia tiña que a uno non podía nin cheirar. A mí non me gustaba. Matabas un pito e tiña huesos. Onde tiña a carne? Non había pechuga, nin había nada. Sabes o que tiñamos? Que éramos todos unha familia. Nós cos veciños ali éramos todos unha familia. Eu cantas veces tiña que partir liña eu para facerlle a meus irmáns. E era pequeniña. E Machada, eu tiña medo de andar con ela, pero eu puña en riba dun cepo e ainda cortabanlles con uns avisos. En cambio, viña un rapaz de baixo, uns da Pepa, que seitan os veciños dali, e viña, e xa me partían a liña, axudábanme, para que eu lle fixera o caldo. A miña nai puña o caldo, que fixera o caldo. Puñamos o lume, pero había que partir liña para meterlle. E pasaba fome aquel día, mamá facíame un huevo ou algo, pero eu carneiro non tocaba. E agora encántame agora. Pasou o tempo e me se me gustar, pero non me gustaba a mí o carneiro. Hasta o día que o mataban, tiñalle asco, non? Todo me cheiraba aquilo conforme o porco, non o porco. Porco eu comía. Cal era o teu plato preferido cando eras pequeno? Eu que sei encalciría porque eu non sei encalciría. A mí cando facía unha tortilliña e che daba un pedaciño, aquilo xa vai nome. A nós só non nos daban o pan, porque como papá traballaba co carro e andaba a levar madeira a Vigo, nós tiñamos cartos, entón non éramos ricos, non tiñamos nada, éramos ricos. E entón dábanlle aos que non tiñan, que tiñan vacas como meus tíos, que vivían mellor que a nós, pero eses dábanlle, entón ao mellor a fariña ou alguma cousa, non sei en que lle daban arroz ou así, pouca cousa máis, pero nós só nos daban o pan si daban. Ao meu vindo porco custábame todo, aunque fora touciño me custaba, porque, touciño tiña, era blanco, pero aunque fora cocidinho con as versas picadiñas, estaba buenísimo. Que é xamón, si, salábamolos. Despois xivemos unha tafaninha de xamón para o mellor que labrabas unhas veigas e viñenche a sudar a labralas, ou traíamos uns xornaleiros, papá traía para sudar a labrar unha veiga grande. Entón botaban un pedacinho de jamón para darlle á xente.